Ven o estás cocendo, o 6 de febreiro o 6 de marzo. Anímate a gozar do cocido de entroido na Ribeira Sacra. Menús, tapas e prezos especiais por alonxarte ou ir de troula en decenas de establecementos. Goza coa gastronomía da tempada e somérxete nos sabores da zona. Sétima xornada er do cocido da Ribeira Sacra. Reserva xa en calquera dos establecementos adheridos e participa no sorteo dun lote de produtos do porco. Lembra, estáse cocendo, non o deixes pasar. Oxe espertámonos coa confirmación a través da prensa escrita de que o alcalde de Chantada, Manuel Lorenzo Varela, optará a reelección como cabeza de lista por INTA de cara ás vindeiras municipais. Tal é como el mesmo recoñeceu, a nova non sorprende demasiado. A verdade é que isto era algo que estaba, de alguma maneira, cantado, non? Pero, bueno, últimamente, pois, pues, sí que se están incidindo os medios de comunicación, entonces bueno, pois, pues, agora, para a Feira do Viño, que se fan a entrevista, e, bueno, pois, pues, decidase, bueno, un, algo que temos falado entre os propios compañeros, e que sí, que xa o tiñamos decidido desde, desde fai tempo, pero ainda non habíamos un feito público, non? Para a nova etapa, Varela chega con seguridade e as expectativas van máis a lo de volver a ser a forza máis votada. Volvemos para e eh, si cabe, pois pues, a quedar eh, si pode ser a maioría absoluta, se si non pode ser a maioría absoluta, o grupo dos independentes fora a forza máis votada en 2011 e conta actualmente con cinco concelleiros. A crise económica unida á situación de endevedamento do concello foron a eiva máis grande nestes 4 anos. Parela preséntase agora moi optimista pasamos momentos complicados e difíciles pola situación económica do propio Concello e que, bueno, pues, conjuntamente con outras eh, situacións económicas de outras administracións que veñen a sumarse a, viñeron a, a sumarse a crisis, pasamos, insisto, momentos complicados. Últimamente millorou muchísimo isto debido digamos, ao o aforro que yo tuvemos que meter a este Concello e despois de facer un pago a proveedores importante que nos viña xa de etapas anteriores e que yo hubo que facer frente con 2.600.000 e outra serie de facturas que non entraban que non puderon entrar no pago a proveedores e que yo tuvemos que facer fronte tamén e bueno, pois pues, últimamente os resultados son que eh, os parámetros que dá o Concello Económico son todos con saldo positivo, incluso O alcalde fala incluso da posibilidade de sair este ano do plan de axuste, unha situación que podría mudar os orzamentos cun capítulo de investimento maior que o dos últimos anos, sempre dentro dos parámetros de amortización da débeda que marca a actual lei. Isto animou un pouco, porque queiras ou non, se si estás aquí para eh, pues, eh, indudablemente tratar ben a xento, mellor que poidas, pero te ves atado de pés man, se non podes facer nada, verdad, e que, e bueno, pero, e que, que estou facendo aquí, non? Pero, bueno, vistas as circunstancias, insisto, despois de os últimos números que nos dá eh, o presuposto o ejercicio do 2014 que acabamos de rematar fai dous meses, non? A verdade é que nos animou un pouco e estamos dispostos a seguir traballando Polos ciudadanos de Chantada bueno, pois pues outros 4 anos si les o creen con 20, non? Fai 4 depositaronnos unha boa confianza, non nos deron unha maioría absoluta para gobernar con comodidade, pero a verdade é que nos deron os resultados importantísimos. Varela tamén tivo palabras para o papel da oposición. Se si non pode ser a maioría absoluta, e contamos cun grupo na con grupos na oposición como tuvemos hasta ahora que o único que teño que dicir é mm, é, ao, ao respete darlle esas gracias porque para facer o plan de axuste para facer os distintos presupostos unha vez contábamos con un grupo outra vez con outros e a verdade é que nos facilitaron a labor dentro, da, dentro do posible que indudablemente pois, os grupos están para facer eh, os grupos do posible están para facer un control do grupo de goberno pero cando, cando tes a sorte de coincidir con xente que eh, en momentos determinados e de apuros te apoyan para quitar adiante, por exemplo, os presupostos, hai que estar pues, de alguma maneira super agradecidos. ¿no? Con isto, pechanse as portas á integración noutras formacións. Concretamente, falábase na rúa e nos medios da hipotética volta al filas do Partido Popular, de onde proceden catro dos concelleiros do actual INTA, incluído Varela, e que xa estiveron a fronte do Concello con dita formación. O rexedor Xantadino remítese ás declaracións feitas xa, declaración xa uns meses na prensa este respecto. Eu xa deixaba máis ou menos dito naquele entrequé que probablemente se si volvíamos a selección sería que as mesmas siglas que nos habíamos presentado no 2011 ou que senón que nos iríamos para casa, non? Entonces, bueno, pues de reunificar, que sí que hai comentarios e que se falan distintos eh, corrillos e foros que eh, bueno, pues que íbamos volver eh, ou que non volvíamos. Este é falar por non estar calados, non? Manuel Varela criticou duramente os dous partidos maioritarios no estado español, PP e PSOE son vistos os casos de corrupción que hai vistas a distintas eh, formas de facer política e de eh, as cúpulas que se enrocan de unha maneira determinada e despois o mellor hasta os propios alcaldes e a xente de base que traballa polos propios partidos probablemente non se atenda como debería, non? Tamén quixemos saber se si a lista encabezada por Varela estará completada polas persoas que conforman o actual goberno. Todo parece indicar que Varela está apoiado na súa candidatura alo menos polo mesmo equipo. En principio, eu coido que sí, que tantos cinco concelleiros que salimos como a maioría da xente que participou na lista anterior penso que sí que están dispostos indudablemente Eh, hai que reconhecer que sempre hai pequenos cabreos, non? Porque, bueno, pois eu quería ir aquí e non pode vou en un podebo, un outro sitio. Sempre poden ocurrir este tipo de cuestións, pero que hai que solventalas de unha maneira, eh, digamos, que altruista e que, bueno, pois, eh, eh, todos non podemos estar aí nos primeiros postos, non? E o que hai que, bueno, por reco recoñecer é que eh, sin ter dedicación os outros catro compañeros de corporación eh, fixaron un traballo desde o meu punto de vista loable,